Stop Desafiuzamento reclama que se poñan en alugueiro as vivendas que permanezan baleiras a grande parte do ano. O seu responsable no Barbanza recorda que a vivenda é un dereito, non un negocio. A actualidade está marcada polo difícil acceso á vivenda, xa sexa en alugueiro ou en forma de compra-venda. Os altos prezos do mercado e a perda de poder adquisitivo complican unha situación xa complexa para moitas persoas e familias, algo do que teñen constancia en plataformas como Stop Desafiuzamentos. O que hai é, lógicamente, unha falta de vivendas, de vivenda libre, de vivenda particular posta para o lugar, e iso é un problema para moitas familias que teñen que buscar unha vivenda, mesmo para traballar, para estudiantes, para xente que se quer desplazar a facer traballos en empresas, que teñen que ir por outros lugares, como Puebla, ou Rianxo, porque, bueno, Boiro tamén está con esta problemática. E bueno, ahora estamos pasando un pouco de loitar contra a usurería das entidades financieras que se fixeron desde un principio, hai 17 ou 18 anos, contra a especulación máis feroz de algúns propietarios que son demasiado especuladores e queren ganar moitos cartos en pouco tempo, non? Xa que destaca que agora mesmo hai alugueiros de 600 ou 700 euros ao mes en Ribeira, cando o salario mínimo non chega nin aos 1.200 euros mensuais. En eso estamos traballando a través controlando, falando ca Xunta de Galicia, co director do Instituto Galego de Vivenda Solo, cos distintos concellos, co alcalde, que tamén está moi comprometido en ese tema, e despois, o tema tamén dos desoficiamentos que sigue habendo, por impagos de renta e outras cuestións. Pena apunta que o principal factor desta situación é a falta de vivenda no mercado. Sobran vivendas, porque moitas veces estamos falando sempre de construir vivendas. Sempre estamos xa co boom do ladrillo e todo iso, que non é cuestión de construir máis vivendas, senón que as vivendas que hai que non se utilicen para negocio. A vivenda é un dereito que ten toda a persoa, polo tanto, as vivendas que non son para residir, teñenas que poñer no mercado. E se non poñer as administracións públicas, ter unha serie de impostos ou tasas, como fai agora, por exemplo, estes días o Concello de Santiago, que quere incrementar as vivendas que están baleiras e que non queren poñer en aluguer, pois incrementar o imposto de bens e inmuebles, que era a antigua contribución, incrementar un 50%. E aí, en ese sentido, pois ir un pouco facendo, porque os arrendadores non teñen argumentos para dicir que non queren poñer en aluguer. E lamenta que o que buscan é a súa rendibilidade explotando como piso turístico por temporadas en momentos álxidos do turismo en vez de poñelo no mercado como residencia habitual. Pero claro, iso tampouco pode ser un boom que elimine dos barrios, por exemplo, dos centros dos pobos ou das cidades a xente e familias normales para que se teñan que ir a vivir a parroquias ou outros sitios diferentes. Entonces, iso hai que ir corrixindo, lóxicamente. O Goberno do Estado impulsou unha lei de vivenda para intentar regularizar a situación, pero profesionais do sector inmobiliario sosteñen que isto creou aínda máis inseguridade entre os propietarios. Sen embargo, Pena reclama que se aplique esta norma nas autonomías. Foi a primeira lei que se fixo en España na época democrática e pode ter os seus erros e as súas dificultades, pero o que pasa é que hai que querer aplicalas, porque en este caso a Xunta de Galicia non quere aplicar a lei de vivenda, ten a recorrida ante os tribunales superiores, creo que é anticonstitucional, por lo tanto non hai vontade política. E cando non hai vontade política é moi difícil de querer botar a culpa a Pedro Sánchez cando o problema da vivenda, da educación e da sanidade son competencias das comunidades autónomas. A lei de vivenda hai que aplicala. Para iso é unha lei, se se quer cumplir a legalidade, hai que aplicala. Hai que poñer un tope aos alugueres, hai que favorecer os alugueres das vivendas baleiras, que hai cantidad delas, sobran vivendas, non é que hai que construir novas. Xa que apunta que o que é preciso é construir vivendas públicas. Recentemente a Xunta anunciou que ten en marcha o 73% de vivenda pública fixada para esta legislatura, datos que Pena recibe con escepticismo. A Xunta de Galicia xa pouco lle podemos creer, porque levan 40 anos, eu sei, realmente estuve nos despachos oficiales desde os presidentes da Xunta a consellerías correspondentes de vivenda e ao director xeral, que, son boa xente, pero realmente non están por esa labor, sigada polo tema electoral, de que a maior parte da xente é propietaria,
e queren garantizar, falase de ocupas, cando o problema é dos desoficiamentos, ocupas hai un ou dous, que hubo sempre toda a vida. Pena sostén que un dos principais cambios que se deberían de impulsar é mudar a mentalidade para que se reduza a especulación sobre a vivenda e todas as persoas e familias teñan acceso a unha por un prezo accesible aos seus ingresos.